Expo Beauty, Salón Feiral de Perruquería Estética de Pontevedra. Os días 27, 28 e 29 de setembro, os profesionais da beleza danse cita no recinto feiral da capital do Lérez. Cursos maxistrais, shows en pasarela, demostracións en vivo, presentación de novos produtos. Expo Beauty, Salón Feiral de Perruquería. Esperámoste. Mi vestidor azul. Un estilo lady romántico con las últimas tendencias para ella y él. Porque el mundo está hecho para ti, en Mi Vestidor Azul te ayudamos a estar perfecto para cada ocasión. Agora, desde Pontevedra, Verán Verán, co patrocinio de Adegas Martín Códax, Denominación de Orixe Rías Baixas e Concello de Pontevedra. Seguimos dende Pontevedra na Praza da Verdura, un lugar moi transitado a esta hora da noite é un lugar perfecto para facer terraceo, que é un deporte como outro calquera. Pois nas terrazas da Praza da Verdura está a nosa compañeira Paula Palomanes. Paula, cal é o ambiente a estas horas xa da noite? Pois sí, o ambiente Reyes a estas horas, como podes ver, é espectacular xa non cabe prácticamente un alma, xa non hai unha mesa libre e non é para menos, porque tiñamos moitísimas ganas de disfrutar dunha tarde de terraceo, dunha tarde de bo ambiente aquí en Pontevedra. En esta plaza, a Plaza da Verdura, unha plaza que, como moitos saberedes, era antiguamente o lugar donde se facía un mercadiño todas as mañáns en o que se vendían froitas e verduras. Hoxe, como vedes, é o lugar para tomar unha caña, unha tapa e disfrutar cos amigos. Nós estamos aquí con estes rapaces que tamén están aquí disfrutando, bueno, dunha auga neste caso, uns rapaces sanos, non? Sí, la verdad es que sí. Se agradece a estas horas, la verdad, tomar algo en esta plaza. Sí, vindes moito por aquí, sodes de Pontevedra? Sí, somos de Pontevedra, pero estudiamos fuera, él en Madrid y yo en Barcelona. Entonces, bueno, cuando venimos, pues siempre aprovechamos. Estades de vacacións? Sí, ahora mismo sí. Ya finalmente, al fin. Durante moito tempo? Pues hasta septiembre nos quedaremos por aquí. Sí. E que vos gusta desta plaza? Por que esta plaza e non outras, por exemplo, aquí en Pontevedra? Yo lo estaba hablando ahora con ella y no solo es esta plaza para mí, sino que yo cuando vengo aprovecho para hacer una especie de tour por todas. Y la verdad es que yo seré un enamorado de Pontevedra y me encanta. Y vengo a esta, como ayer fuimos al Savoy en la Herrería, como mañana iremos al Universo. Ah, yo vivo encantado estando aquí, vamos. E despois de estar aquí nesta plaza, tedes pensado outro plan? Ides ir por aí de festa ou que plan hai para hoxe? Hoy hay que quedarse en casa, hay que reservar fuerzas para mañana. Sí, xa os vexo ca auga, en plan moi tranquilo. Sí. Hay que cuidar el cuerpo también, que empezamos ahora la dieta del verano y nos cuidamos con el agua. Moi ben, pois vos deixamos aquí que sigades falando e disfrutando da plaza. Graciñas. Bueno, vamos a seguir buscando aquí a ver estes rapaces que tal estades? Aquí de cañitas, non? Sí, yo estoy esperando a la mía. La verdad, pero bueno, sí, se está muy bien hoy. Vindes moito por aquí? Sí, solemos venir bastante. Hay caña de Estrella de 1009 y tal, y nos gusta. É un ambiente espléndido, non, desta plaza. No hay sitio, no hay sitio. Ya se ve que cuesta sentarse. Estas rapaces que están aquí moi caladiñas, que tal? Vindes moito por aquí? Son desde Pontevedra? Sí, siempre que podemos, aquí estamos. Sí. Moi ben, e ides a cenar aquí, unhas tapiñas ou algo? No tengo ni idea, pero la verdad es que los bares de por ahí atrás hacen comida muy rica. De tapitas de verano, pero hoy no sé, lo que surja. Moi ben. Bueno, pois nada, xa ves Reyes aquí, o ambiente, o que vedes, un moi bo ambiente, moita xente, e nada, a disfrutar do que queda de noite. Verán Verán tamén está pendente da actualidade, neste caso deportiva. Esta semana coñecíamos a nova da designación de Guadalupe Murillo, presidenta do Pontevedra Club de Fútbol. Está connosco esta noite Guadalupe. Guadalupe ou Lupe? Lupe para Lupe. los amigos. O sea que aquí estoy entre amigos, llámame Lupe. Pois moitas gracias por estar entre amigos. Parabéns por esa designación. Muchísimas gracias. Yo creo que llego con toda la ilusión del mundo por hacer de este club, que siga siendo un club grande como se lo merece y se merece esta ciudad. Un club Non grande. foi unha sorpresa en principio, porque hai un mes nada podía presaxiar que habería este final. Hace 13 años que entré en este club para trabajar. Fueron años muy bonitos, años duros pero preciosos. Hemos pasado etapas más complicadas, he seguido estando siempre cerca de este club y finalmente me tocó, llegó el momento y me tocó a mí. Que pasou? Foi casualidade? No, fue non? un cúmulo de circunstancias que se han dado juntas todas ellas para que hoy llegase aquí. En primer lugar, pues una coincidencia accionarial. Hace escasamente un mes, la empresa que dirijo tuvo que rescatar al Pontevedra Club de Fútbol de la disolución como entidad. Entonces, en ese momento, pues, nos convertimos en máximos accionistas del Pontevedra Club de Fútbol. En segundo lugar, pues porque en general la empresa, el espíritu de Conservas Pescamar, que es la empresa que dirijo, es de colaborar con el entorno, ayudar a que otros triunfen y a disfrutar de sus mismos logros. Entonces, fuimos sponsors del Pontevedra Club de Fútbol mucho tiempo. En tercer lugar, por mi amor al Pontevedra Club de Fútbol, porque después de tantos años yo creo que uno se siente granata hasta el final y no iba a perder todos esos momentos de mi vida que he perdido porque me ha hecho muy feliz. Los momentos más felices de mi vida probablemente muchos de ellos haya vivido en el Pontevedra Club de Fútbol. Y finalmente porque creo que todo el mundo debe hacer algo por su ciudad. Yo adoro la ciudad de Pontevedra y desde donde pueda la ayudaré, y esta es una forma de ayudar a mi ciudad. E dende esta semana unha muller ao frente do Pontevedra Club de Fútbol, pero vostede leva moitos anos relacionada co deporte galego. Tamén é conselleira no Obradoiro de Baloncesto, que está na CB, e tamén estivo na directiva do Teucro de balonmano. Sí, yo te comento que bueno, el deporte es pasión, yo vivo de pasiones, mi trabajo es el día a día en una conservera, pero mis hobbies probablemente sean colaborar, disfrutar, ayudando. Y si lo puedo hacer en el deporte, que me encanta, pues vivo de pasiones y esto es una pasión. Fui vicepresidenta del Teucro de balonmano de esta ciudad, fui vicepresidenta del Pontevedra Club de Fútbol, soy consejera del Obradoiro de baloncesto, para mí es un orgullo, porque estamos en la máxima categoría del baloncesto español, en Santiago de Compostela. Y bueno, y en este momento yo estoy para dar y para colaborar en aquellos clubes que lo necesiten, y ellos me llamaron y estuve dispuesta a ayudar y hoy me toca ayudar al Pontevedra Club de Fútbol. De estes deportes, practica alguno? Jugué a balonmano, fui jugadora federada de balonmano. Sí, sí. Que curioso, qué curioso. Como foi a benvida no club nestes días? Pues, como presidenta. Como claro. presidenta fue emocionante porque el primer día tomé posesión o me nombraron presidenta a las 11 de la noche del lunes y al día siguiente Despois mi empresa dunha larga reunión. De 3 horas de consejo de administración. Y al día siguiente, cuando llegué a mi despacho de trabajo en Conservas Pescamar, me habían mandado un ramo de flores los consejeros y empleados del Pontevedra Club de Fútbol dándome la bienvenida. Para mí eso fue emocionante, ¿no? Desde Son luego. mis amigos y me sentí como en casa, porque ellos así lo celebraron. E que plan ten pensado para o club? Espero que este club sea un club solvente a futuro. Quiero poner las bases para que lo que hemos vivido no lo volvamos a vivir. Creo en un proyecto de futuro con muchísima fuerza y que consiga que este club sea respetado y envidiado por toda Galicia. E como fai para compaxinar a xerencia da empresa, a presidencia, a familia, os momentos de lecer, que se es que os hai? No existen. Yo creo que una virtud que tengo, que sí, esa creo que sí la tengo, es que tengo capacidad para planificar. Y creo que todo se basa en planificar y saber organizarse la vida y no estresarse nunca. Hay problemas todos los días, pero que no me pueden tumbar a mí. Básicamente me organizo bien. Es complejo, pero llego a todo, o lo intento, y el día que no llegue dejaré algo. Pero mientras pueda llegar, lo intentaré dar todo en donde estoy. Cal é a súa opinión sobre o deporte en Galicia e en Pontevedra en concreto? En Pontevedra en concreto, O debo decir que panorama. Pontevedra es una ciudad excepcional a nivel deportivo. Muchos comentan que qué podría yo destacar. Hemos tenido clubes de balonmano, de fútbol sala, de fútbol, Ademais de piragüistas. terra e auga, eh? Pontevedra es una ciudad, es la ciudad por excelencia del deporte en Galicia y no me cuesta y puedo justificarlo cada día de mi vida. Somos la ciudad del deporte. Destacamos en casi todas las disciplinas deportivas, lo hacemos con muchísimo esfuerzo, hay muchísimas personas implicadas gratuitamente y altruistamente en que estos clubes funcionen. Somos una ciudad de deporte y de hecho se ha dado cuenta el alcalde de la ciudad que apoya el deporte en este momento y el presidente de la Diputación de Pontevedra que no hace más que ayudarnos a que el deporte cada día vaya más. Creo que es una ciudad de deporte, sin duda. E imos aproveitar tamén que ten que decir a afición pontevedresa? La afición pontevedresa es la mejor en el mundo del fútbol, es cierto, lo han pasado muy mal, hemos A ver pasado se en momentos muy Santiago duros. ten algo que decir ou Yo te voy a contar, Coruña. te voy a hablar en este momento de la afición del Pontevedra Club de Fútbol a nivel fútbol. Lo han pasado muy mal, ha sido una afición. Que ha tenido momentos muy duros. Foi un ano moi duro. No, este año y los tres anteriores también. Llevamos 3 años duros en el Pontevedra Club de Fútbol, con momentos donde no sabía si seguíamos o no seguíamos, si sobreviviríamos o no. Creo que lo vamos a conseguir y ellos han estado siempre al pie del cañón. Y ahora te voy a hablar de la del Obradoiro, que es una afición que a mí me llena de emoción ver cada sábado, cada domingo en el SAR. Tamén nos ven en Santiago, ¿eh? Nos ven en Santiago, en Vigo, lo en dije Ferrol, públicamente, en Orense. Y ver ese pabellón del SAR, Multiuso del SAR lleno hasta los topes, cantando Miudiño, esa afición nada más empezar el partido, que se te ponen los pelos de gallina, es excepcional. Es una afición educada, responsable, que está con su equipo y bueno, es un orgullo para esa ciudad. Presidenta, unha predicción. Quen vai gañar o Mundial do Fútbol? Holanda. Holanda? Sí. Ti crees por Yo qué? creo que desde que se jugó el Mundial de Sudáfrica, en ese en el que casi también llegaron, yo creo que me quedó una espinita de que, hombre, que pudieran algún día. Yo creo que su Mundial va a ser este, ya que no es el nuestro, que sea el de ellos. Lupe Murillo, moitísimas grazas por estar connosco esta noite. Eu sei, fixo un gran esforzo por estar aquí. Se lle parece, imos brindar polo Pontevedra e polo deporte da cidade e tamén da rexión. Por vosotros, muchas gracias. Se lles parece, imos ata Sanxenxo, pero non imos ir á praia. No. Imos ata unha festa tradicional que nos amosa tamén o casco histórico da cidade. A festa da Igrexa Antiga de Sanxenxo. Alí estivo o noso compañeiro Fernando García. Hola Reyes, hola amigos de Verán Verán. Como xa vedes, aquí en Sanxenxo temos algo máis que sol e praia. E non é solo un dito. Aquí en Sanxenxo tamén temos festas tradicionales como esta que organiza a Viñadoira todos os anos. Grupo local de aquí de baile de aquí en Sanxenxo organiza esta fabulosa festa tradicional a principios do verán, a principios do mes de xullo. E como podedes ver, está moi animada. Estamos aquí con un dos organizadores. Cantos anos levamos organizando esta feira? Esta é a 21ª edición desta feira tradicional da Viñadoira, que, bueno, é un punto de encontro para todos os socios e para todos os músicos de música tradicional de Sanxenxo, e tamén para que a xente un pouco allea a todo isto, xente da propia vila e xente turista que vén de fóra, pois achega un pouco ao eido da música tradicional, non? Porque este entorno da Igrexa Vella pois é un pouco o que sincretiza a idiosincrasia de Sanxenxo, non? A parte máis antiga, máis recollidiña, máis bonita, non? Chiváronme por aí que ti eres o profesor de baile de aquí do grupo da Viñadoira, non? Sí, eu son o transmisor, digamos, da música e o baile tradicional para estas novas xeracións que veñen atrás. Estou moi contento aquí porque hai boa canteira. Sí, hai rapaces novos, hai medianos de nosa idade, e bueno, e hai xente de ata 80 anos, así que estamos moi contentes coas franxas de idade que abranximos, non? O importante é recuperar as tradicións, non? Por o que se, Sí, por o que desde se ve, logo. que a xente siga recordando, pois nada, onde está a nosa historia, e que mellor enclave que aquí, ao lado da igrexa de Sanxenxo, a igrexa de toda a vida, e ao lado do Pazo de Silgar. En esta romería tradicional que organiza a Viñadoira aquí en Sanxenxo temos de todo. E como non, un dos oficios máis tradicionais, o de cesteiro. E aquí temos ao noso amigo Enrique. Enrique. Enrique Taboas. Enrique Taboas, que xa ven que temos todo tipo de cousas feitas con que tipo de madeira? Bo, pois con casi todo tipo de madeira, excepto o eucalipto casi sirve todo. Sirve toda a madeira para facer cestas Aquí, e todo a ver, tipo de... normalmente traballamos con castaño, pero son castaño, salgueiro, mimosa, sanguiño, bidueiro, teño hasta de toxo, casi de todo. De maceira teño feito de prácticamente de todo, menos o eucalipto que non vale. Vén de familia porque xa eso, xa meu pai, meu abuelo, meu bisabuelo, meu tartarabuelo eran cesteiros todos. O que pasa que vai, meu abuelo era de Mondariz e veuse para acá, por eso o meu apellido Táboas non é de aquí, que é, o sea, que esta zona de aquí non casi non hai táboas máis que a nosa familia. Xa. Táboas, nunca mellor dito, claro, madeira, táboas, aquí, eso xa, cesteiro. todo é, todo, todo é relacionado. Todo relacionado, sí. Dediqueime a esto hasta o ano 81, que era do que vivía, pero despois empezou a vir o plástico que foi o que me achacou a historia, non? Entonces, bueno, agora tes que reinventarte, non? E como calquer romería que se precie, ten que haber de comer e de beber, porque aquí en Galicia somos de bo dente, verdad, Manuela? Buenísimos todos, de bo dente todos. Que tal hoxe a romería aquí? Moi ben. Moi ben, a xente veu a... De maravilla, porque como non hubo moi bo día de playa, estuvo todo aquí. Vendemos casi todo xa, todos son artículos caseros, pan, empanadas, dulces, despois hai pulpo e churrasco. Estamos aquí con túa irmán tamén, non? Tamén, Mari, exacto. a presidenta da Asociación Aviñadoira. Cada ano vai a mellor ou non? Vai a mellor, vai a máis, hai máis artesáns. Cando empezamos non era nada. Empezamos con catro cousiñas e catro personas. E cada ano foi a máis, e xa levamos 21 anos. E isto que se fai durante todo o día de hoxe? Sí, o último día facemos unha semana cultural, cada día hai unha cousa, empezamos con teatro, xogos tradicionais, actuación do grupo que foi ayer, e hoxe é romería tradicional que levamos xa eso, desde o primeiro ano. Bueno, os turistas anímanse moito a vir aquí á sí, romería. pero máis a xente de aquí, é a que máis colabora porque sabe po que é. Quen fai toda esta comida? Pois aquí o pan, por exemplo, faino hai un señor de Allos, as empanadas tamén é un panadeiro tamén de Ah, eu de pensaba Arra. que facías ti algo. Eu fixe unha empanada para comer nós. <laughs> Hai empanada para comer aquí os da organización, non? Claro. E desde aquí, desde Sanxenxo, despedímonos, amigos de Verán Verán. Eu quédome aquí nesta festa tradicional disfrutando de todos estes produtos con esta maravillosa compañía. Festas tradicionais nas que non falta nunca o viño. En Narón e Neda celebraron o tradicional encontro de viño Xuviños. Nela promocionaron os mellores caldos desta comarca de Galicia. Nolo contan os compañeiros de Televisión Ferrol. Narón e Neda inauguraron Xuviño co mellor viño gastronomía. Os alcaldes de ambos municipios, José Manuel Blanco e Ignacio Cabezón, presidiron a apertura do encontro de viños no Paseo de Xubia. Os dous deron o pistoletazo de saída á quinta edición de Xuviño, o encontro dos viños que promoven ambos concellos no Paseo Marítimo de Xubia, punto limítrofe entre os dous municipios, unidos por unha ponte peatonal. Alí se asentaron as deceas de jaimas que acolleron aos bodegueiros, chegados de diferentes puntos de Galicia, pero tamén do resto de España, cos seus mellores caldos, e alí permaneceron ata o 23 de xuño, véspera de San Xoán. Para que la xente poda disfrutar unha vez máis desta idea que creo que está cuajando y que bueno, que además ahora que la crisis parece que está empezando a levantarse un poco, ¿no? Y ya hay un poco de trabajo en nuestros astilleros, esperemos que vaya mucho más. Y bueno, y seguir apostando porque, repito, este tipo de eventos siempre nos dan mucha vida a los pueblos de la vera, ¿no? Bueno, Xuviño levamos xa 5 anos de tradición. Empezou con unha festa gastronómica e reivindicativa de que durante unhos días hai que facer algo máis que traballar, reivindicar, aínda que a reivindicación é permanente, temos que seguir reivindicando esta recuperación da ría que está en marcha. Foi unha fin de semana diferente e única co mellor viño, gastronomía e turismo do norte de Galicia. A concelleira de Promoción Turística de Neda, Montse Rico, apuntou que este ano as cifras de asistencia de público foron positivas, aínda que menores respecto a outras convocatorias, cando se superaran os 20.000 asistentes. A climatoloxía e a coincidencia con outras citas culturais ou lúdicas na comarca durante esos días puideron ser, na súa opinión, as razóns que xustificaron ese menor público, aínda a pesar de incrementar a oferta de actividades paralelas ao certamen e o número de bodegueiros presentes. Todos os que si estiveron puideron catar os mellores viños, incluídos reservas de todas as variedades e saborear aperitivos con denominación de orixe. E como en calquera festa que se precie, non faltou a música. Con música e ca compañía de don Ramón María del Valle Inclán decimos adeus ata a vindeira semana, que volveremos con todos vostedes. Lembren que poden vernos dende Localia Televisión, Telemiño, Nós TV, Santiago TV, Televisión de Ferrol e, como non, a 7, Canal Rías Baixas. Sexan felices e pasen un bo verán verán. Agora, desde Pontevedra, Verán Verán, co patrocinio de Adegas Martín Códax, Denominación de Orixe Rías Baixas e Concello de Pontevedra. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome.